100 prazas para 2 quendas nos campamentos urbanos e 68 para os de mar. É a oferta do Concello de Lalín para os máis cativos este verán. Os primeiros para nenos de 5 a 8 anos e o segundo para os de entre 9 e 13. O Departamento de Xuventude e o de Deportes organizaron tamén unha novidade. Aventura no mar, con actividades específicas para os adolescentes de 14 a 17. Abrimos para mozos e mozas de 14 a 17 anos pois un número de 18 prazas para intentar facer unhas actividades un pouquiño distintas. O prezo de matrícula é de 130 euros por neno. Os campamentos urbanos 10 euros e o de mar 100 euros, con descontos por segundo irmán e para familias con baixos recursos. As bolsas que se concederán poden ser do 100% da contía da cota de inscripción no campamento ou do 50% segundo unhos baremos establecidos. A inscripción pode formalizarse entre o 15 e o 26 deste mes. As actividades desenvolveranse en xullo e agosto.